Hoxe en Maniotas coñeceremos un mestre que adoita manter a raya aos seus alumnos a punta de espada. E ainda por riba goza con iso. Tamén nos atoparemos cunha ex campioa de lanzamento que para descansarse chega as marcas das máis grandes da xavelina e para esgotarse exerce de nai de 3 fermosos fillos. Como sempre, as escolas son o berce que alumarán aos futuros deportistas. Pero ás veces, para atopar un gran deportista nun centro escolar, non só hai que buscar entre o alumnado. Ola, son Xose, son mestre de primaria e sei ben o que ter Maniotas. Xosé Piñeiro tivo moitas veces Maniotas, pero non por ser mestre de primaria, senón porque no seu tempo libre é mestre dunha disciplina algo peculiar, a esgrima. E aínda que antigamente esta disciplina servía para resolver os conflitos mediante duelos, Xosé chegou a ela a través do amor. Pois empecé indo a clases. A rapaza que me liou coincide, pero bueno, que me gustou o asunto e nada, ata agora fai xa 16 anos. Botei 4 anos indo a clases e bueno, dende hai o resto, pois, desde o 98 que estou dando clase aquí na universidade. E bueno, non che de anos, de mestre, casi sempre. Algúns alumnos xa chegaron á clase e agardan polo seu mestre xogando o fútbol. Pero que afronta é esta? Rápido, agochade o balón antes de que chegue. Oh, vaites, demasiado tarde. Ai, agora si vais armar unha boa. Vale, Que sangue frío. xa estamos na casa. Vexan con que tranquilidade pousa os trebellos antes de darlle o seu merecido aos malandríns que ousaron usurpar o templo da esgrima con deportes do populacho. Iso é para quentar. É o quentamento. É habitual xa, É onde xeralmente máis bancados hai. Que na esgrima non hai ningún, pois aquí sí. Aquí na pachanga hai algún que ainda fai unha escordadura ou algún golpeciño e tal. Ou sexa, que non só xogan co beneplácito do mestre, senón que el tamén se apunta. En calquera caso é hora de aparcar o deporte rei para comezar a práctica de deportes máis seguros, como por exemplo espicharse espadas no peito. Listo, señores. 2 marchar, un fondo, 2 marchar, un fondo. Listos? Vamos, adiante. Este que estamos facendo agora, que é exactamente? Son os desplazamentos que máis ou menos medios se fan durante un asalto, un peso de esgrima. De feito, o pasiño chamase marchar, romper, o paso adiante cando chegan o espello e o fondo, e entre medias fan intercambios de guardia, salto, ahora están mesturando un poquillo todo. Listos? 2. Rompendo, rompendo, rompendo. Este sería o lanzamento. En caso dun asalto, pois é o momento, como se dixéramos, culminante, lanzamento rápido. En principio a idea é que unha vez que xa apuntaches, desequilibraste e rematas con lanzamento. En teoría. Xa máis ou menos pode sair ou outro pode invalidar a flecha, pero bueno, é unha acción espectacular que é moi rápida, xeralmente. Fano bastante ben. Esta escola somos bastante frecheiros, todo hai que dicirlo. Ou iso pretendo eu, polo menos. Vale, vale, alto. Vale, perfecto. A ver, agora necesitamos máscara. Ajá, máscaras. Por fin imos ver un pouco de acción e uns cantos espadazos ben dados. Mentre se preparan, imos ir a Ourense para coñecer a nosa seguinte protagonista. Mentres, en Compostela, os alumnos de esgrima xa botaron man das máscaras e agardan tranquilamente que o seu mestre cambie de chaqueta, converténdose así na ovella negra da familia. Que a cor negra tradicionalmente era a cor do mestre, inda as prendas que se lavaban de coiro tamén, e máis ou menos esta ten un poquinho máis de grosor, por tanto para traballar en parella ou para traballar moito dos tocados moi seguidos, protege un poquinho máis que a chaquetilla normal. Sobrar seguro que non lle sobra. Estes alumnos non se cortan un pelo. Se lle gustaría algún dos de primaria. Lucía, ven. Mira, ponte ti con algo. El manda tocado e manda desplazamento tamén. Vale. E para que serve este exercicio? Sempre coller distancia, porque é fundamental a hora de enfrentarse con alguén saber dende onde pode facer tocado. Entón, nestes exercicios de parella, o que se busca é cada un buscar a súa, e adestrar a súa. Porque sabes que só tocas dende un determinado punto. E se estás desde moi longe, xa non faz o ataque porque sabes que non tocas. Vamos a facer todos tocado ao mesmo tempo. Listos? Guardia? Xa. Guardia? Listos? Xa.
É o que sempre quixo saber sobre esgrima. Por que carallo levarán a man libre aí arriba? Por exemplo, de levar a man aquí arriba é un xesto clásico, é unha guardia clásica, pero sempre o fundamental é que a man, cando faz o ataque, abra para poder perfilar o corpo. De feito, a idea é que o corpo máis ou menos teña un perfil importante. Entón, en teoría, a man aquí arriba, non, en teoría non, na práctica. Aquí hai perfil, e de feito, se fan un ataque, que a man aquí continúa perfilado. E de feito, pode darse o caso de que a man caiga por aí, por lo tanto, xa estou expoñendo un poquinho o ombreiro. É a idea de que, máis ou menos, é como se fose o timón do barco. Pero como xa vimos, na esgrima non todo está tan encorsetado como parece. Isto forma parte do entrenamiento, estar así facendo pango, Pero un deporte que fai, como podedes ver, xente de moi diversa idade, hai un grupo moi dinámico e como pasa tempo, pois é verdadeiramente apasoante. Despois ten ese componente, bueno, de honor, de honorabilidade, de loita tamén. É un deporte onde non só na Fórmula 1 contan as décimas de segundo, aquí nunha décima de segundo podes tocar e non ser tocado. E agora a quenda dos alumnos enchufados. Isto non quere dicir que vayamos coñecer os preferidos do mestre, senón que a esgrima actual aproveitase das novas tecnoloxías para conseguir o maior rigor posible. Este é o pasante. Entonces vai por dentro da chaquetilla, chucu, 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 chucu. Entonces, un enchufe está aquí, que vai a espada, para que dé o tocado. O tocado ten un ollo aquí, se flexiona, está tocado. E dá o tocado na máquina, para saber que é tocado. Entonces, ala, un enchufe vai aquí, vai metido pola chaquetilla, e outro sale polo cuc. Casi, máis arriba do cuc, sale. E todo isto vai conectado á máquina, que é o que dá o tocado. Mais ou menos. Amiguiño sí, pero a vaquiña polo que vale. Tendo como xuiz imparcial a máquina de tocados, presenciaremos en breves momentos un asalto completo entre dous dos mellores espadachíns das clases de Xosé. Guardia, listos, adiante. En Ourense, Marta segue e na Escola de Esgrima da Universidade de Compostela estamos a piques de ver un duelo de categoría. Hanse cruzado os ferros de dous espadachíns forxados en 1000 combates e que non precisan presentación. Ou pensando mellor, que os presente o seu mestre, que os coñece mellor. Alberto Míguez, un dos zurdos de ouro que temos, aparte de webmaster, o que fai a página web nosa, e máis os cartéis todos, é máster diseño. En el lado dereito, outro zurdo de ouro, por tanto, hoxe temos o emparellamento zurdo por completo, Esteban Carreira, que tamén, bueno, é un dos asaltos clásicos de aquí tamén. Alberto Esteban. E este é o trebello electrónico que contabilizará a puntuación do combate. En este caso, pois, é un asalto a 5 puntos e 3 minutos de tempo. Podese dar unha cousa ou podese dar a outra. Normalmente, acabase antes dos 3 minutos. Como que rápido? Se o queres rápido, podemos facer moi rápido. Se o queres máis despacio, podemos facer máis despacio. Ui, que forte está Alberto nos previos ao combate. Será esta unha estrategia esgrimista para desequilibralo a moral do adversario. Se é así, saberemos se dá resultado como moito en 3 minutos. Aí guardia. Listos? Adiante. Pois de momento dá resultado. Guardia. Listos? Adiante. A ver, que pasou aí? Ajá, Alberto lanzou unha frecha pero tocáronse os dous á vez. Por iso é un punto para cada un. 2 segundos. Adiante. Alto, toca, punta Alberto. Adiante. Alto, de izquierda, tocado Alberto. Ahí guardia. Adiante. Alto, toca, punta izquierda. E outra frecha. Que razón tiña Xosé cando dixo que nesta escola eran bastante frecheiros. Chegaron aos 5 puntos e remata o asalto. Vencedor, Alberto Míguez. E de xeito rápido. Termino, en 3 minutos, aí tedes. 30 segundos.
Se che dixen, tío, que querías rápido ou lento? Podes facer máis tranquilo se eu espero máis, se non coñecemos o adversario. Entonces, bueno, intento estudiar un pouco a ver que podo facer, que non. Pero coñecendo como coñezo, pois entonces me permite máis velocidade no xogo. E máis ataque ou máis defensa, eso xa a gusto do consumidor. Pois o consumidor o que quere é ver máis combates. Nun anaco veremos un asalto con espadas antigas e ademais veremos como o mestre se bate en duelo cunha espada en cada man. Mentres, en Santiago, alguén esgrime unha espada un tanto peculiar. Sí, bueno, esta non é unha espada de esgrima deportiva, non? Isto é unha espada como a rapeira, como unha espada antiga, non é das que se usan actualmente na esgrima deportiva, porque tamén é outra afición que tamén teño, non? E ás veces, pois, hai algún máis que tamén ten alguna, e xogamos un pouco con elas. Por se alguén pensa que a esgrima só consiste en darse trallazos uns a outros, que saiba que ademais é cultura. De feito, Manuel dedica o seu tempo libre a estudar tratados antigos sobre esgrima e mesmo conta con algún incunable con máis de 300 anos. E dito isto, agora sí se poden dar trallazos. Culturais, iso sí. Magnífico duelo á bella usanza. E agora chegou o momento de que o mestre Xosé Piñeiro recolla o guante que lle lanzaron os seus alumnos. Bueno, vamos facer a festa final. Vamos a intentar facer un 2 contra 1, pero contra 1 con 2 espadas. Neste caso, se eles tuveran 2 espadas cada un, serían 4 espadas contra 2. E sería un pouco, neste caso, abusivo. Pero bueno, a ver se apiadan de min un pouco. Aquí vamos a ver se os mosqueteiros non se zurran entre eles. Tocaron unha chea de veces, Ainda que non hace sangue ni nada por o estilo, xa era un pouco tocado. Pero como sempre, ao final, haces. Divertido, moi divertido. Divertido, temos que facer máis veces. Pero todo o bo remata, incluindo as clases de esgrima. Neste pabillón impártense unha infinidade de actividades deportivas e agora é a quenda do aeróbic. Créannos, o equipo de Maniotas estivo realmente tentado de seguir grabando nesta aula un anequiño máis, pero a esgrima rematou e o aeróbic, en todo caso, será outra historia. Na mente. Listo, señores. Ben, que aprendemos hoxe? Pois, por exemplo, que a esgrima non é un deporte que practiquen 4 estirados, senón que pode ser un entretemento moi saudable. Que a súa antigüidade permite seguir aprendendo ao remate da clase e que é máis seguro que o fútbol. É que se oímos practicar na UDC non debemos esquecer apuntarnos tamén ás clases de aeróbic. Tamén fomos testemunhas de como se pode ser unha nai todoterreo. Sei de verdade que son maniatas. Moi ben, facemos outra vez. E sei o que é ter maniatas. E sei ben o que é ter maniatas. Perfecto. Que son fundistas, pero non tan bons como os fundistas por fan marcha. Son novidades que se comporren.